Afeccionados á escritura e á literatura en xeral, participaron esta fin de semana na primeira andaina sensitiva na ruta de sendeirismo, ruta da pedra de Díaz Castro. A casa natal do poeta foi o lugar de partida dunha xornada onde os sentidos foron os protagonistas, cun obxectivo moi especial. É unha camiñata por a ruta da pedra, unha parte da ruta da pedra, na que as persoas que camiñen a maioría delas tamén é libre, non, non poden facer o normal, teñen que ir en silencio para percibir por todos os sentidos. E logo que buscamos é que desa percepción, hai xente por aquí que vos, son vos escritores, uns poetas, outros de narrativa, é que fagan unha composición ao final do día para que poidamos editar un libro coa experiencia deste día e que sea un pouco protagonista do, do, do día do libro do ano bueno, que ven. A pronta dos participantes quedará reflectida en xeito de textos curtos, debuxos, poemas ou simplemente reflexións neste centro de interpretación da aldea de Vilariño. Este centro vai ser un no centro de interpretación eh, que se vai chamar o que contan os camiños. Queremos conseguir que a xente que, que transite por, o, por a natureza que descubra a historia, o pasado, o presente e o futuro do que pode ser o campo en Galicia. Unha idea que pretende continuar no tempo para por en valor a cultura guitiricense. Estandaina está chamada a ser eh, un referente nas rutas culturais de toda esta bisbarra mm, por diversos motivos. Primeiro porque xungue a cultura coa paisaxe, eh, porque de algún modo recupera a raíz e o contexto natural de un grande escritor desta comarca como é Xosé María Díaz Castro. Todos os participantes, con máis ou menos disciplina, levaron adiante a andaina coas premisas marcadas, facela en silencio para percibir mellor as sensacións. Para min é como un viaxe iniciático. Empecei con nebo en lugo, cheguei aquí con este sol precioso e creo que vai ser un día super divino. Penso facer un poema, polo menos, e un cuadro tamén. O Concello de Guitiriz agasallou os participantes cun xantar literario o final da xornada.